Lourenzo Fernández Prieto nace en 1961 na Devesa, en Ribadeo, aínda que medrará en Ferrol. Logo estuda Historia na Universidade de Santiago, facultade na que é profesor titular desde o 93 e catedrático desde o 2005. Fernández Prieto tamén foi vicerreitor da USC entre os anos 2006 e 2009. A súa experiencia académica compre sumarlle a súa incorporación á Real Academia Galega. No seu discurso de ingreso non só tivo palabras relacionadas coa historia colectiva, senón tamén coa persoal. Por aí, precisamente, comezamos esta entrevista na que miramos o pasado sempre desde o presente. Teño sobre todo dúas ideas claras que teñen que ver coa academia. Unha é que o galego perde falantes e iso é un problema político e de políticas. É un problema histórico porque ocurre desde o ano 2009 e antes non ocurría. E iso temos que revertilo. E temos que poñer os medios con toda a amabilidade do mundo, porque foi como conseguín falar galego e ser respetado cando non se respetaba o galego. Non? E o que eu descubrín xa sendo vicerreitor, e xa supoñía teóricamente, é que efectivamente o noso entronque co mundo lusófono danos unha potencia intelectual, política, cultural, que os galegos e as galegas sempre aproveitaron. Non? O sea, eu aprendi de meus pais, non me contou ningún académico, de ningunha academia. Cada vez que, cando iba de pequeno, as poucas veces que fun con eles a Portugal, eles falaban con todo o mundo. Esa idea de cercanía popular, que logo eu aprecio tamén no ámbito académico, no ámbito culto, no ámbito... O sea, non é unha construcción, para mí non é unha construcción intelectual, é unha realidade humana, é popular, e nos permite estar no mundo con moita máis potencia, non? E todo o que teña que ver co futuro do galego, como lingua falada, non só como lingua escrita, e eu creo que o problema está neste momento na lingua falada, pois temos que aproveitalo. Eu formaba parte dunha xeración de fillos de labregos que se foron a traballar á cidade ou que se foron á migración e estábamos destinados a perder a lingua. Era o que nos tocaba, era o que tiña que acontecer. Por que non aconteceu? Bueno, porque aquela conxuntura traballou noutra lógica, noutra dirección. Porque a memoria do galeguismo foi potentísima, a lógica do antifranquismo en clave galega foi brutal, tan brutal que convertiu, digamos, a lingua nun elemento identitario de moda para aquela xeración. En aquel contexto, pois, aqueles rapaciños, nenos, non? Porque éramos nenos e nenas, non? Nenos e nenas. Éramos os primeiros que disfrutábamos da educación mixta. E iso tamén, desde o ano 72, non? E iso tamén é un elemento importante. Había xente que viña da aldea, era un colexio Jorge Juan que estaba en Xuvia, en Narón, viña xente da Capela, viña xente de San Sadurniño, viña xente de Pedroso, viña xente de entornos rurais que falaban galego, pero que ali falaban castelán. Os nosos pais falaban castelán, pero se vivías no barrio ou en Ferrol, o castrapo era a nosa lingua. De pronto nós queríamos falar galego en clase. Pero non porque non lo dixera ninguén, porque queríamos, porque nos parecía o propio do tempo e o propio do que había que facer. Entón, pois, enganchábamos a celebración do Día das Letras Galegas e, bueno, pois iso xa era unha oportunidade. Claro, pero nós éramos autodidactas. Nós non sabíamos galego, nós non estudamos nunca galego. Pero, claro, o noso profesor de matemáticas, que apenas non era moi galego falante, fixo os nosos apuntes en galego, trouxonolos. O noso profesor de Historia, bueno, pedimoslle ter Historia de Galicia e non Historia de España en terceiro e concedéunolo. E preparou a materia. É un esforzo colectivo, o sea, non é unha cousa personal, non é que eu me despertara un día, non, ali estaban as miñas compañeiras, os meus compañeiros, entre todos fixemos un xornal que chamaba A Nosa Voz, moi original, tamén o no, o título, pero que todo era así moi naif, pero todo funcionou, efectivamente, todo funcionou ben. E algúns, logo individualmente, tamén adoptamos a decisión de que tiñamos que falar sempre galego, que era moi difícil, porque nunca tal fixéramos. E decidir eso con 16 anos ou con 17 en Ferrol, bueno, pois era pouco habitual, non? Porque o galego era moi potente, no privado e no doméstico, pero non no público, nin na educación.
primeiro que me chamou a atención en Santiago foi ver nos pelamios unhos rapaces que iban para a escola falando galego, nenos. Eu nunca vira tal cousa, nunha cidade, nunca vira eso. Xente maior sí, na plaza sí, no Porto sí, Castrapo moito, falábase galego, en un sitio como Ferrol falábase galego para os chistes e nas bodas, para cantar, porque as sabían todas, as cantigas sabíanos todas. E logo falábano os maiores, pero aos nenos nunca se lles falaba galego. Pois por culpa dos meus profesores tamén, claro. E por culpa da miña memoria, igual que lle pasa aos meus alumnos, por culpa diso que chamábamos a guerra civil, non? Había algo aí extraño que queríamos coñecer. Había dúas cousas. Por un lado, a arqueoloxía, que nos entusiasmaba, e logo, bueno, pues, tiñamos un profesor que era Guillermo Llorca, excepcional, de historia, e logo interesábame moito, pois, aquelo do que non falaban os vellos, non? Que pasara co meu avó paterno, os que foran á guerra, que fora aquelo, que sei, intrigoume, sempre leín todo o que puiden sobre a guerra, e claro, logo, ainda tardei 40 anos en darme conta de que todo o que lera era a versión dos verdugos, non dos ganadores, non dos vencedores, senón dos verdugos, que é unha cousa moito máis profunda e complicada, non? Quer dizer que sigo aprendendo daquelo como cando tiña 15 anos. O sea, sigo coa conciencia de que aínda non sabemos nada. Naquel momento, a pesar do moito que me interesaba a arqueoloxía, a pesar do moito que me interesaba a guerra civil, bueno, aceptar unha proposta que foi unha proposta de investigación que me fixo Ramón Villares, non? O sea, a idea era del, eu tiña outra, deixeime guiar, e que derivaba da súa propia tese, non? Tocoume, bueno, casi casualmente, pero tamén porque era o que aparentemente máis me interesaba, traballar sobre esta idea, non? E sobre o cambio tecnolóxico da agricultura galega. E sobre a idea de que, en realidade, bueno, nunca fomos, históricamente non fomos ineficientes. Foi o que vi na tese, é dicir, un mundo complexo, políticamente activo, unha sociedade civil organizada, con moita influencia americana, abundaban e se desenvolvían moita innovación tecnolóxica, pero como eu creín descubrir naquele momento, e creo que atinei, seguimos desenvolvendo esa idea, eran innovacións controladas polos labregos, non controladas polo mercado, que tamén influía, nin controladas polos técnicos, que é a outra pata, non? Sino que esa triple hélice actuaba, pero quen dominaba eran os labregos. Intentábamos comprender toda esa lógica dun mundo rural moi complexo, onde había propiedade colectiva, onde había agrarismo, onde había loita pola terra, onde había innovación tecnolóxica, onde entraban as primeiras malladoras non, que en 1935, según o censo, en Galicia había máis malladoras que en toda España, incluída os territorios de cereal, que é algo chocante. A lógica está aí, no productivo e no reproductivo. Primeiro o pan e logo a erva seca. Canto antes acabes de solucionar a sega do trigo e a malla do trigo e garantizar o pan, que é algo que fan os labregos de todo o mundo e os campesiños e as campesiñas desde o neolítico, despois o outro, o mercado. Claro, despois a erva seca, para meter na palleira, para ter para o inverno, para o gando, que é o que che dá os cartiños. Claro, a venda de gando desde mediados do século XIX é o que che permite, bueno, darlle un piso a casa, casar ben os fillos, mandar unha a América, ou dous, ou tres. Fan falta moitos fillos para sachar o millo, pero despois, se non tens onde metelos, pois ou os educas, ou os mandas a América, ou... Todo eso é un mundo moi complexo, moi revolucionario, desde o punto de vista popular, desde o punto de vista da igualdade, desde o punto de vista labrego, e tiña moito que ver, digamos, con ese entronque meu de clase. En realidade houve un desprezo enorme pola aldea. Desde cando? Desde os anos do desenvolvementismo, desde os anos 50 e 60. Acabaron con todo.
É dicir, onde hoxe hai árbores, non digo eucaliptos, digo eucaliptos ou piñeiros, incluso neofragas, había cultivos, había soutos, o sea, non había árbores. O sea, en 70 anos encheron de árbores o que non había. Había ovellas, había 1 millón de ovellas en Galicia, había cabras, había cultivos de rozas, había moito estrume que teremos que recuperar para unha agricultura orgánica, potentísima. Cambiaron todo se cambiou. Sempre desde o desprezo do labrego, desde a idea da Revolución Verde e da industrialización da agricultura que aquí foi só explicable pola dictadura, e a idea o labrego non sabe o que fai, non coñece o seu traballo, todo o que fai está mal. Aquí vimos nós a explicarlle o que ten que facer. A concentración parcelaria, que foi vista daquela por min tamén como un gran avance, non? Pero que vivíamos no mundo do desprezo ao propio. E, curiosamente, cada vez que os empresarios do leite, que teñen fábricas de leite con vacas que producen miles de litros, nunha explotación industrial, se manifestaban nos últimos 30 anos, todos víamos os nosos labregos. E non eran os nosos labregos, xa eran outra cousa. En Galicia hoxe non hai agricultura, non existe agricultura. Non hai ningún dato que nos permita saber que hai agricultura. Hai, eso sí, o que chamamos nós a agricultura das vellas, a agricultura das hortas, a agricultura de autoconsumo, unha agricultura potentísima. Temos unha gandería, temos explotación forestal, silvícola, en terras abandonadas, fundamentalmente, é unha forma de evitar o abandono definitivo, pero máis nada. A idea de que somos moi rurais e moi mariñeiros, pois non sei, vayamos a calquera porto e vexamos que non somos mariñeiros. Vale. E non empezaron en Burela, pero seguiron en todos, non? É dicir, temos que repensar o país na medida do que somos, de verdade. E a única forma de afrontar o futuro, e iso sí que me parece importante, é co aprezo da aldea. O aprezo histórico e o aprezo presente. Pero a aldea que cheira a esterco, Os nosos fillos e os nosos netos van nos decir que estuvemos facendo todo este tempo. Non? E nós tenemos que dicirlles que, mentras algúns decían que había que tomar medidas, outros seguían entendendo que non se podía perder apoio político dos que queren ir todos os días no carro a traballar. E dos que queren vivir lonxe da cidade para poder facer eso, ainda que non teñan transporte público. Claro, porque ao final non é un problema estrictamente político, é un problema ideolóxico, pero non é un problema partidario. É dicir, ten que ver con como concebimos o noso mundo. O asunto é moi complexo, pero só ten unha solución. E non son catastrofista, pero a solución é a sustentabilidade. E estamos afrontando un asunto onde o negacionismo vai por barrios. E todo o mundo vai ter moitos argumentos para negar. Porque o futuro non pode ser de crecemento permanente, non pode ser de facer as cousas como as facíamos, e esa transición ambiental vai doer. Chamou a atención que en Francia falaron de pensar unha economía de guerra para a guerra contra o quecemento global, non? Bueno, pois é unha boa forma de velo, porque efectivamente aí hai unha guerra que librar, e non é unha guerra barata, e non é unha guerra cómoda. O que ocurriu foi que no momento en que entra o bipartito, pois hai unha liberación, o sea, liberámonos de Fraga, de un poder que ademais era un poder do pasado, era o poder dun ministro de Franco, eso doía. Certo que Fraga fixo moitos cambios e tuvo moita vontade de adaptación que ás veces incluso votamos de menos, non? Porque decir isto dio moita xente e costa traballo dicilo en público, pero é verdade, porque el tiña mala conciencia, entón necesitaba facerse querer polo país e fixo o que puido para eso e o país aproveitouse, non? Desde o punto de vista do galego, desde o punto de vista da cultura, desde o punto de vista de moitas cousas. E el garantizaba o seu poder. A partir da entrada do goberno,
a primeira decisión que toman, pues claro, a calquera historiador e a calquera preocupado por aquel tema encanta, ¿no? Que a declaración de ano da memoria para o ano seguinte, é dicir, en España Zapatero non empezara a pensar que iba a haber unha celebración ano seguinte, había moita memoria soterrada, moita, que de pronto sae toda, ¿no? Entón, bueno, pois a conselleira Anxela Bugallo, que é boa amiga ademais, e compañeira dos tempos dos CAF, e amiga, non? Bueno, pois nos chaman e eu o que lles propoño é, a idea foi esta, mira, podemos facer un gran proxecto, involucrar as 3 universidades, a todo o mundo que traballa en Galicia nesto. Había moitas persoas que estuveron, diríamos hoxe, de mediadoras, non? De mediadoras entre o mundo académico, o mundo asociativo, tecendo pontes. E ao final, eu creo que o resultado foi inmillorable. En tempo de traballo, que é unha medida europea de investigación, 42 anos de investigación de unha persoa, foi o que gastamos, foi o que costou o proxecto aquel, 42 anos de investigación dunha persoa. Definimos o proxecto, como facelo, como chamarlle as cousas, onde atopar a información, por esos nomes, porque aí non están todos os que foron. Por exemplo, seguimos tendo unha gran eiva coas mulleres, falta moitísima xente, pero todos os que foron encausados, e todos os que foron asesinados, e todos os desaparecidos que apareceron, digamos, citados nos registros civiles están ali, non? Claro, eso significou ler 500.000 de páxinas de procesos militares. O sea, hai que poñerlle cantidade e traballo a todo eso, non? Houve algún, que logo sigo traballando sobre isto, que o momento que tuvo que parar. Dixo, eu non podo seguir. Porque aparte, pero non polo volumen de traballo, nin polo estrés, sino pola monstruosidade do que ali aparecía, non? Porque estábamos entrando no averno, e aínda seguimos procesando todo aquelo, non? E poñendo en orden. E logo estaban as voces, que era outra parte moi interesante que enlazábamos, non? Porque reunimos toda a información que había, pero por outro lado, cada vez que íbamos a cada vez que íbamos a entrevistar a alguén, procurábamos enlazalo tamén con toda a información que tiñamos das causas. E con esas entrevistas tamén conseguíamos moitísima documentación. Porque todo o mundo, son estas cousas profundas, non? Todo o mundo tiña na casa algo. O carné, ou as ferramentas do pai fusilado, as ferramentas. Hasta atopamos un coche tapiado desde o ano 36 para que non lle lo requisaran. Atopamos de todo, o sea, a xente gardaba, non é só que garde memoria, que garda materialidade. Eu creo que podemos estar contentos, ¿no? Pero o resultado ten que ver con eso. Digamos, con unha aposta política indubitável e con unha vontade de colaboración tamén de moitísimas persoas que se tuveron que poñer de acordo, ¿no? Ocorren dúas cousas. Unha, que a esquerda, desde a transición, utilizou como vantaxe a mala conciencia da dereita franquista. Pero a dereita franquista morreu polo paso do tempo, que non existe. Hoxe existen herdeiros que sí que reivindican o franquismo, pero ni siquiera se atreven, que son os neofalanxistas, non? Da extrema dereita. A memoria de todo o pasado incómodo teñena secuestrada polo franquismo. O sea, teñena secuestrada polos verdugos. Porque decir o franquismo tamén é decir unha cousa evanescente, non? Que era o franquismo? Non se sabe. Morreu Franco, morreu o franquismo? Non. Iso decíase moito daquela. Morreu Franco, pero non morreu o franquismo. Claro, porque seguían os alcaldes hasta o 79, imagínate. Seguía a sección femenina hasta o 77, os sindicatos. Claro que non. A ver, seguiron as hermandades de labradores reconvertidas en cámaras agrarias hasta 1999. O franquismo foi capaz de transmitir a súa mala conciencia, que procede de saber o que fixeron, é dicir, de ter sido verdugos, de ter sido asesinos. É moi simple. Conseguiron transmitila hasta hoxe. E por outro lado, esa esquerda, a esquerda e o antifranquismo en xeral,
utilizou esa lógica, digamos, de superioridade frente a aqueles que sabían que eran inferiores moralmente por ter sido o que foron durante moito tempo, hasta que eso se perdeu. Perdeuse co tempo, non? A última vez que o utilizaron foi na campaña electoral de 1993, debeu ser, cando Felipe González ganou polos pelos. O sea, recordo un discurso de Arzallus no que decía van volver coa camisa azul como no 36. Dixo isto, Por qué? Porque lles daba a forza da memoria frente ao que pasara, era moi potente políticamente naquele momento, non? Nós non somos os nosos avós. Eles foron os que se mataron. Eles foron os que uns deron un golpe de Estado e outros se sufriron. E os que participaron naquilo que se chamou, que temos que chamar a Guerra de España, non a Guerra Civil. Hai que romper dunha vez coa lógica dos dous bandos, coa lógica da igualdade entre un e outro. Todo iso é unha pura barbaridade democrática, ou, mellor dito, unha barbaridade en democracia. E romper iso é difícil, e decilo incluso é difícil. Eu cada vez que intento decilo, e cando presentamos un libro en Madrid, por exemplo, sempre o digo, sempre hai alguén que se remove e hai alguén que se levanta. E hai alguén que te critica, incluso me dixeron unha vez, pero usted de que guindo se ha caído, ¿no? Por decir que a República en guerra era superior ao golpismo. Non porque fora legal o goberno do 36, sino porque a guerra que fixo a República foi unha guerra dunha democracia contra o fascismo.